si vos parece, seguimos o trámite ordinario e logo charlamos amistosamente entre todos e as explicacións que queirades que vos dé. O motivo da convocatoria pois é iso, a renuncia como alcalde para poder optar nas listas ás eleccións autonómicas. Vamos por puntos, non hai lectura da anterior. O primer punto do orden do día é o pronunciamento sobre a urxencia. Evidentemente, aquí se nos pedía unha confidencialidade, o sea, que non comunicalo hasta que fora oportuno. Entonces require unha urxencia, porque hoxe publicase as listas e necesito renunciar previamente ao alcalde. Entonces, aí en base ao artículo 79 do ROF, permítese un pleno ordinario, un pleno extraordinario e urxente. E por eso a convocatoria con tantas poucas horas que foi desde estas 9 da mañá, creo que me puse en contacto con vos. Entonces, sometemos a votación a urxencia. Entonces, a favor de declararlo de urxencia. Vale. Xa está. Xa está. Vale. Supera. Bueno. O tema do...